O arranxo de pistas e estradas locais centrou unha boa parte do investido en Taboada este ano. O Concello, a través de diversos programas en colaboración con outras administracións, leva investidos máis de 400.000 euros na mellora e asfaltado de vías de comunicación. As máquinas traballan estes días en novos puntos do rural taboadés. Aproveitando todas as subvencións das administracións, tanto da Diputación Provincial de Lugo, que tivemos unha axuda boa, bastante boa, de un convenio que timos afirmado en varias anualidades, pero, bueno, como xa cometemos o que é a anualidade do 2015, e agora estamos, xa se rematou tamén a anualidade do 2016, quedanos unha parte da anualidade do 2017, que intentaremos facela o máis pronto posible. Xa pedimos permiso á Diputación, a ver se nos lo podemos ir adiantando a obra, aunque sea non agora nestes meses, pero dentro de setembro-outubro, para xa despois a principios de ano certificala e podela cobrar a dita subvención. A parte tamén tivemos outras axudas da Xunta de Galicia a través do Plan de Infraestructuras do PEN, que lle chaman o PEN, nas cales estamos a facer xa moitas obras. Acometéronse traballos na zona de Meixonfrío, Millán Lustiás, varios arranxos en Fradé con cargo PEN, que como a outras son estradas cun alto volume de tránsito relacionado coa actividade agrícola e urxía dunha posta a punto. Tamén houbo varias intervencións en Cerdeda. Estes días os operarios céntranse na estrada que une a Cruz e Gondulfe. Pendentes quedan as que comunican Mosteiro e Montecelo en Esperante, dentro dunha lista máis completa de obras que terán a súa contratación nas vindeiras xornadas. Acabanse agora xa de aprobar tamén o POS da Diputación, o Plan de Obras e Servicios, no cal tamén metemos bastante arranxo de pistas. Nelas, pois, o Concello, neste caso, sabemos que nas negociacións que tuvemos o Partido Popular no grupo da Diputación, que logramos que se aumentaran as cuantías do POS para todos os concellos. A nós este ano correspóndenos que a aportación nosa eran 73.000 euros, pero como as necesidades das pistas que hai, neste caso nos poñemos unha aportación de 14.000 euros, subímola a outros 10.000 euros e pasamos a poñer, o Concello poñe 25.000 euros e vamos facer unha inversión de 86.000 euros tamén en pistas. Sacarémolas a concurso entre esta semana e a que ven, para ir aproveitando o tempo que timos vos, porque é época propicia para, sobre todo, para o asfaltado, non para o asfaltado en quente, pero neste caso, como é asfaltado normal, é a mellor época para poder facelo pola temperatura do asfalto. Os veciños demandan habitualmente a calidade destes traballos, xa que o rápido deterioro das pistas é algo habitual. Esta nova quenda incluirá varias parroquias como, por exemplo, algunhas comunicacións en Xián, Vilela ou Piñeira, entre outras. Completaríase o mapa de asfaltados pendentes de novas axudas. Todo o diñeiro que podemos ter, tanto de subvencións como que se pode aportar do Concello, estámoslo dirixindo ao arranxo de pistas, que é unha cousa necesaria para o uso dos veciños e, sobre todo, para todas as explotacións agrarias que teñen o seu servicio, que teñan uns accesos e unhas pistas debidamente feitas para o seu uso.